O primeiro punto da orde do día é o pronunciamento sobre a urxencia da sesión. Hola, buenos días. Vamos a ver. Vamos a justificar a urxencia. Vamos a justificar a urxencia deste pleno extraordinario que tuvemos que deixar outro día na comisión informativa retirándose as propostas de dictamen. E era concretamente no punto 2. Con data 23 de abril do 21, recibese comunicación verbal da Diputación da Coruña para realizar unha corrección no proxecto denominado Proxecto Senda Peatonal de Sabián Melide. Con data 25 de abril do 21, redactase un novo proxecto denominado Proxecto Senda Peatonal en Sabián Melide, no que se realiza a corrección solicitada pola Diputación da Coruña e incorpórase tamén o informe do arquitecto de asistencia técnica urbanística do 26 de abril de 2021. Ben, con data 23 de abril de 21 recibese requerimento por escrito da Diputación da Coruña en relación ao proxecto denominado Proxecto Reforma de Acceso do Campo de Fútbol Municipal, Campo do Cire, Estrada de Golada, Melide, a Coruña. Con data 28 de abril do 21 redactase un novo proxecto denominado Proxecto Reforma de Acceso do Campo de Fútbol Municipal, Campo do Cire, Estrada Golada, Melide, a Coruña, no que se realiza a corrección solicitada. Incorpórase tamén informe do arquitecto de asistencia técnica urbanística do 28 de abril de 2021 e anexo 5, no que se recolle que este investimento pola naturaleza do seu obxecto non pode ser dividido en lotes que sexan obra completa. No punto 3, estando vinculado ao punto 3º, ao punto 2. Por todo elo, convócase a sesión con carácter extraordinario urxente, xa que estes acordos referidos ao post-2021 teñen que estar subidos á plataforma Subtel da Diputación da Coruña o día 30 de abril de 2021. Esta é a urxencia, por lo tanto, vamos a proceder a votar a urxencia do pleno. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Bueno, pasamos polo tanto, ao segundo punto da orde do día, que se titula Novo Acordo de Participación no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos, POS-Plus 2021. Bueno, vou proceder, como xa dispoñen do acordo, vou proceder á lectura da parte dispositiva. O acordo, en primeiro lugar, consiste en participar no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos, POS-Plus 2021, da Diputación Provincial da Coruña, cuxas bases se coñecen e aceptan na súa totalidade, e solicitar a aplicación da achega e o préstamo provincial asignado aos obxectos que se indican a continuación, separando os que se financian con cargo á achega provincial 2021, achega provincial 2020 e préstamo provincial 2021. En canto ao financiamento de gastos correntes, o subtotal de gasto corrente é de 320.155,58 euros. En canto á achega provincial de 2020, as obras que se incluyen son o proxecto de mellora de accesibilidade peonil na circunvalación Campo da Feira a Melide, o proxecto básico de execución, adecuación e posta en valor da Rúa Ovedo Melide, o proxecto Senda Peonil en Sabián Melide, así como o proxecto reforma do acceso do campo de fútbol municipal, Campo do Cire, Estrada da Golada Melide a Coruña. O subtotal de investimentos da achega provincial 2020 ascende a 268.454,66 euros. O resumo de todas as aportacións é de 588.610,24 euros. En segundo lugar, apróbase o plan complementario do ano 2021 no que se inclúen os investimentos financieramente sostibles
que a continuación se indican e aprobar os correspondentes proxectos ou pregos de prescripcións técnicas. O proxecto básico de execución de reforma e posta en valor da Rúa Convento Melide e o suministro e instalación de luminarias nas rúas Ronda da Coruña e Avenida de Toques e Friol, con un total de 346.617,57 euros. En relación coa declaración de que o Concello ten a disponibilidade dos terreos, augas e servidumes para a execución das obras e que tendo resolto relacionado coas concesións e autorizacións administrativas que legalmente sexan necesarias, conforme os informes técnicos que constan no expediente respecto das obras do proxecto de mellora da accesibilidade peonil na circunvalación Campo da Feira Melide, conforme ao informe técnico é preciso para a execución destas obras a autorización sectorial previa da Dirección Xeral do Patrimonio Cultural. A dita autorización está en trámite. Respecto das obras do proxecto básico e de execución, adecuación e posta en valor da Rúa Oviedo Melide, conforme ao informe técnico, o Concello ten a disponibilidade dos terreos, augas e servidumes para a execución das obras e ten resolto o relacionado coas concesións e autorizacións administrativas que legalmente sexan necesarias. Respecto das obras do proxecto Senda Peonil en Sabián, Melide, conforme ao informe técnico, o Concello ten a disponibilidade dos terreos, augas e servidumes para a execución das obras e ten resolto relacionado coas concesións e autorizacións administrativas que legalmente sexan necesarias. Respecto das obras do proxecto reforma do acceso do campo de fútbol municipal, campo do CIDE, Estrada de Golada, Melide a Coruña, conforme ao informe técnico, o Concello ten a disponibilidade dos terreos, augas e servidumes para a execución das obras e ten resolto relacionado coas concesións e autorizacións administrativas que legalmente sexan necesarias. Respecto das obras do proxecto básico e de execución de reforma e posta en valor da Rúa Convento Melide, conforme aos informes técnicos e xurídicos de data 26 e 27 de xaneiro de 2021, con data de outubro de 2019, a Directora Xeral do Patrimonio Cultural resolve a autorización das obras contidas no proxecto básico de reforma e posta en valor das Rúas Convento e Progreso de Melide cas condicións recollidas na propia resolución, sendo este proxecto básico e de execución un desenvolvemento do proxecto básico sobre o que a Dirección Xeral de Patrimonio Cultural autorizou as obras nel contidas e cumplindo o proxecto básico de execución coas condicións contidas na antedita autorización. Precisa da autorización da Axencia Galega de Infraestructuras, sendo que esta autorización está en trámite. Respecto da suministración denominada suministro e instalación de luminarias na Rúa Ronda da Coruña e Avenida de Toques e Friol, conforme ao informe técnico e anexo quinto, o Concello ten a disponibilidade dos terreos, augas e servidumes para a execución das obras e ten resolto relacionado coas concesións e autorizacións administrativas que legalmente sexan necesarias. O Concello tamén se compromete a incluir no orzamento municipal do 2021 os fondos necesarios para facer fronte á achega municipal dos investimentos incluídos no POSPLUS 2021 base, se a houbera. Solicitar da Diputación Provincial da Coruña a delegación no Concello da contratación e execución das obras ou suministracións incluídas no plan que se entenderá aceptada se esta se produce efectivamente. Declarar que o Concello non solicitou nin percibiu ningunha subvención de outras administracións públicas para o financiamento das distintas actuacións incluídas neste plan. Ademais, autorízase a Diputación Provincial da Coruña a obter as certificacións da Axencia Estatal de Administración Tributaria e da Tesorería da Seguridade Social nas que se acredite que o Concello está ao corrente das súas obrigas tributarias e coa Seguridade Social e, finalmente, se faculta expresamente a Alcaldía para todo relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e o correspondente expediente. Con relación a este punto, ten a palabra a portavoz do Partido Popular, Dale García. Moi ben, moi bons días, gracias, alcalde. Ben, como xa se veu avanzando nos días anteriores, o Partido Popular quere facer unha serie de matizacións, pero imos a intentar ser moi concretos.
O 3 de febreiro aprobamos esta proposta por unanimidade para a participación do POSPLUS 2021 deste Concello, un plan de obras que é o máis ambicioso dun Concello, son as achegas da Diputación da Coruña, en este caso, e hoxe 3 meses despois temos que voltar a aprobar e a tomar un novo acordo, non debido xustamente a unha corrección de erros materiais que ten pasado neste pleno. Os que tedes máis antigüidade aquí sabedes que temos traído a este pleno corrección de discrepancias de céntimos, pero neste caso son 3 dos 5 proxectos os que teñen discrepancia e que na xustificación da urxencia da sesión por parte do señor alcalde pois puxo de manifesto e tamén están aquí na proposta que acaba de dar lectura a secretaria municipal. Ben, hai deficiencias encontradas pola Diputación de Coruña que teñen que ver ca concreción de partidas orzamentarias en un proxecto, deficiencias tamén en outros 2 proxectos que están subsanadas, según o que podemos ver no proxecto da senda peonil de Sabián e no proxecto do campo de circunvalación do campo da Feira. Sería bo tamén que antes de mandar un proxecto a patrimonio se consultaran os antecedentes, xa que na senda peonil de Sabián xa había un informe, pero en todo caso, e como dixen ao principio, o Grupo Popular non vai a rachar co anterior, que apoiou a proposta do Goberno para obras que van a mellorar Melide. Como dixemos anteriormente, na sesión anterior relativa ao POS, podemos estar máis ou menos de acordo, pero son todas elas necesarias, e o único que imos a solicitar é que no próximo POS, que vai a ter que xestionar moi prontiño, como xa saberán, que hai achegas provinciais de novo, se farán chegar despois da aprobación no pleno o próximo, mañá mesmo, día 30, se faga un exercicio de previsión e non se cargue aos servicios municipais 2 veces, porque todos sabemos que o POS é un expediente moi importante e tamén ao par de importante tedioso na súa tramitación. En todo caso, e sin máis dilación, o sentido do noso voto vai a ser a favor e simplemente queríamos facer as matizacións anteriores. Moitas gracias. Gracias. Ten a palabra o señor Prado do Partido Socialista Obrero Español. Votamos a favor. Gracias, señor Prado. Ten a palabra o señor Iglesias de Adiante Benide. Imos a apoiar a proposta, pero quería facer unha pequena aclaración. Deficiencias nos proxectos, o ideal é que non houbera ningún tipo de problemas, pero non só nos pasa a nós, porque no anterior mandato houbo 38 plenos extraordinarios, dos cales 8 foron relacionados para modificar os proxectos do POS. Por lo tanto, sabemos a carga de traballo que teñen os servicios municipais e, por lo tanto, vamos a asumir todo o mundo os nosos erros, porque e a veces son por cuestións de céntimos, de certa maneira, e outras veces é, como pasou, por exemplo, co campo de fútbol, que había que cambiarlle o nome, por exemplo, non? Entonces, xa sabemos que os técnicos da Diputación despois vanche guiando con esas cuestións, e, por tanto, bueno, hai que relativizar tamén as gravidades, non, dos temas, non? Non teño máis que decir. Gracias, señor Iglesias. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular, Dalia García. Alcalde, o Partido Popular non vai a facer uso da segunda quenda porque consideramos que xa está todo dito. Moitas gracias. Gracias, señor Prado. Señor Iglesias. Procedemos, entón, á votación do punto do que debatimos en este momento. Votos a favor. Por unanimidade, por lo tanto. Pasamos ao punto terceiro. O punto terceiro é o acordo de non división en lotes de investimento incluído no Plan Provincial de Cooperación as obras e servicios de competencia municipal, Plan Único de Concellos, POSPLUS 2021, denominado Suministro e Instalación de Luminarias na Rúa Ronda Coruña e Avenida de Toques e Friol, Melide.
Bueno, o acordo que se adopta é non dividir en lotes o investimento obxecto da subministración que se solicita incluir no Plan Provincial de Cooperación ás obras e servicios de competencia municipal, Plan Único de Concello Post-Plus 2021, cos datos que se indican con base no informe do técnico municipal. O investimento denomínase suministro e instalación de luminarias na rúa Ronda da Coruña e Avenida de Toques e Friol e ten un orzamento de 18.117,57 euros. Esta decisión de non dividir en lotes o obxecto do investimento suministro de instalación de luminarias na Ronda da Coruña e Avenida de Toques e Friol está xustificada pola concurrencia dos seguintes motivos válidos de acordo co disposto no artigo 99.3 da Lei 9/2017 do 8 de novembro de contratos do sector público e quedará debidamente xustificada no expediente de contratación. Dificultaría a correcta execución do investimento desde un punto de vista técnico e provocaría problemas de coordinación na execución das diferentes prestacións. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular, señora Dalia García. Ben, o Grupo Popular, como xa ven facendo en plenos anteriores con respecto a este tema, entendemos que é unha cuestión que teñen que dictaminar os técnicos e, polo tanto, non imos ser nós quen o discuta e o noso voto vai ser a favor. Gracias, señor Prado. Votamos a favor. Gracias, señor Iglesias. Vamos a apoiar a proposta. Entón, non há lugar ao segundo turno. Vale, pois entonces procedemos á votación deste punto. Votos a favor. Producese por unanimidade, por lo tanto, bueno, pois, tratados os puntos de orden do día, procedemos a dar por rematado este pleno. Señores.